É momento de tomarlle o pulso a actualidade informativa de aquí das terras do Valdebarcala e hoxe temos connosco o portavoz dos socialistas da Baña, José Antonio Pereira Gils, a que a pasada semana, como contábamos aquí, pois remitían, neste caso, un escrito de contestación por parte do decanato dos xulgados, neste caso, pois de Santiago de Compostela, remitido, neste caso, a unha consulta efectuada polo propio José Antonio Pereira Gil, onde, pois se daba conta que se solicitaba confirmación por parte dos xulgados si a día de hoxe, que era o día 1 de agosto, é dicir, o luns da semana pasada, existía algunha causa aberta contra a súa persoa en canto ao tema que se expoñía, que no mes de setembro do 2021 os edís do Concello da Baña, César Ramos e David Gontán, acompañado do xurista Xoán Antón Pérez Lema e Borja Colmenero, entregaban na Fiscalía da área documentación recopilatoria sobre contratación municipal dos últimos 2 anos para estudo da Fiscalía por se fosen constitutivas de algún delito ou calquera outro. Pois consultado o programa informático, non consta a día de hoxe ningunha causa aberta nos xulgados de Santiago de Compostela en ningunha das ordes xurisdiccionais que faga referencia a esta persoa. Vamos, que non existe ningunha causa ni nada polo estilo. José Antonio Pereira, hola, moi bo día. Hola, moi bo día a todas e a todos. Este escrito estaba lendo textualmente o que di, que, asinado en Santiago de Compostela o 2 de agosto, é dicir, o martes da pasada semana, donde, confirma que, en principio, non hai ninguna causa aberta, entendemos que contra a súa persoa. Non sei se contra o Partido Socialista ou contra a súa persoa. Neste caso entendemos contra a súa persoa, vamos. Sí, se fora contra a miña persoa como alcalde figuraría igual como persoa ao presentarse un DNI, pois se houbera algunha causa, pois saldría nese momento, non? Isto non deixa de ser unha resposta, pois, como ben ti decías, do decanato de Santiago, aquela maniobra que Compromiso por Galicia, pois, para tratar de desacreditar, en certa maneira, non, o noso traballo fronte do Concello, pois presentaran no seu día, non? Pois aclárase que non hai ninguna causa pendente, como ti ben dís, que, pois Fiscalía non tomou cartas no asunto por considerar que non hai, pois ningún indicio de ninguna, pois, cousa irregularidade, nin nas contratacións, nin outro tema que fora presentado, pois, por Compromiso por Galicia. O que dicimos é moi fácil a veces, pois, presentar denuncias que quede aí, pois, en aguas de borraja, non? Pero nós considerábamos que era necesario solicitar esa aclaración porque, ainda que tiñamos o apoio de moitos veciños que sabían que non había nada, non? Pero esta aclaración, pois, ao final, danos a razón da xestión que estábamos facendo, que era toda, pois, legal e toda feita e controlada por a Fiscalización do Concello, por a Secretaría ou Secretario Interventor neste caso, non? Non deixaba de ser unha traba máis que nos querían poñer aí, que, pois, querían utilizar para facer ao final esa moción de censura que tarde ou temprano acabouse facendo. Creo recordar tamén que se facía referencia a unha suposta violación de segredos, non, municipais ou algo así. Estamos agora intentando recapitular aquí datos rapidamente e polo que podemos ver, non, nas últimas horas sobre isto, tamén aí se facía algo de referencia a isto? Sí, pero realmente como nunca tivemos nos a denuncia ou a demanda, pois nas nosas mans tampouco non sabíamos o que se había presentado, non? Nese aspecto, pois non temos constancia do que é. Eu, estando na alcaldía, lembro que o secretario interventor sí presentou unha demanda en Fiscalía por un tema do anterior grupo de goberno, dunha licencia, dun posible irregularidade na concesión dunha licencia por falta de documentación. Eso sí que a semana e pico de o secretario mandarlo á Fiscalía, pois chegou unha solicitud ao Concello dicindo que a Fiscalía o levaba a trámite, que se presentaba no xulgado de Negreira. De feito, está no xulgado de Negreira, están constantemente pedindo documentación ao Concello para, pois comprobar se hai
delito ou non hai, e desto pois nunca nos chegou nada ao Concello nin a min a título personal, entón tampouco non che podo aclarar moito máis que había nesa denuncia, porque non temos copia da mesma, saben o que se publicou, digamos, en prensa e pouco máis. En prensa e pouco máis. Nos no seu momento fixamos as declaracións pertinentes de que estábamos a disposición de Fiscalía para facilitar todo tipo de documentación para que se pudera esclarecer si Fiscalía así o consideraba e non la requería, non? Pero bueno, logo destos 9-10 meses, casi un ano, non solicitaron nada, por tanto considerábamos que era un momento de solicitarnos si había algunha causa aberta, non? E non había nada. É curioso que un dos abogados que presenta, bueno, xunto con Compromiso por Galicia e Borsa Colmenero, a día de hoxe, pois fai certos traballos para o Concello da Baña, cando antes non traballaba no Concello. E bueno, eu creo que estas cousas hai que aclaralas porque, o que decía antes, é moi fácil crear mala fama e despois deixar as cousas aí non hai. E desta maneira, pois, aclárase que non había ningún tipo de irregularidade nas contratacións e que todo estaba en orden. Teñen constancia de que esta persoa, este profesional que efectúa agora traballos para o Concello? Sí, efectuou unha serie de charlas para, polo tema dos eólicos para os veciños, pois patrocinado polo Concello. É casualidade, pero é a realidade, non? Coincide que este mismo abogado pois ora está facendo traballos puntuais para o Concello. Con todo, hai uns 8 meses, aproximadamente hai uns meses, aquí César Ramos decía nunha entrevista neste medio que a Fiscalía non ia facer unha investigación porque non era un delito penal os feitos que se lle comunicaban e que a denuncia debía facerse a través da Xustiza Ordinaria. Neste caso entendemos que tampouco hai denuncia a través da Xustiza Ordinaria. Entendemos que non, xa que unha vez que solicitas no decanato si hai algo, alguna causa pendiente, figuraría todas as causas que houbera pendiente, incluso saliría se eu tivera algún tipo de multa ou algún tipo de cousa, independientemente que fora no meu período de alcalde, non? Efectivamente, pois aí sale que a día de hoxe pois non hai absolutamente. Claro, o que descoñecemos é se puso ou non esa denuncia, digamos que pola Xustiza Ordinaria. Entendemos que de momento non, por menos a esa data, non, de primeiros do mes de agosto, non, e que naquele momento eu creo que deixaban entrever que era moi difícil, non, que a Fiscalía botase man deste tema porque, como decíamos, non se podía atribuir un suposto delito penal. Bueno, eu a nivel jurídico tampouco non sou un experto, non podo tampouco nin confirmar nin desconfirmar, non? O que sí que queda claro é que a día de hoxe pois non hai ninguna causa aberta. Creo que eso pois é o que nos dá pois ese reforzo de que, non hai nada que diga que non estábamos facendo ben as cousas, non? Nos todos os tipos de contratos menores, todo o que facíamos era supervisado e evidentemente que a firma do secretario interventor para que dera pois esa tranquilidade, esa seguridade de que as cousas se están facendo ben, non? Así é como se teñen que facer e así as fixemos. De feito, nese plazo que estuvemos nós gobernando no Concello da Baña sacamos 5 licitacións de grandes servicios, por decir de alguma maneira, que estaba facendo pois empresas externas no Concello da Baña. Eso non se había feito, non se fixera nunca. Todas as contratacións pois estaban dadas daquela maneira, non? Nos, o noso afán era intentar ao longo do mandato dos 4 anos que nun principio pois tiñamos asignados, pois todas as contratacións facelas de maneira pública e con as licitacións, non? Durante o tempo que estuvemos aí fixemos esas 5 e a nosa intención era seguir facéndoas e, pois quedou aí o tema de momento parado porque a día de hoxe tampouco o novo bipartito fixo ningún tipo de licitación de estes grandes servicios, como pode ser pois axuda a domicilio ou, empresa de comunicación, o servicio de asesoría jurídica, etcétera, que están pendientes pois dende sempre de facer unhas licitacións. O tema do servicio de axuda no fogar segue, digamos, igual que estaba cando estaban vostedes, quero decir, digo porque tamén no seu momento se lle criticou, non? Sí, nos tiñamos polo sistema que tiñan contratado, vamos. Sí, nos continuábamos co sistema que había anteriormente. Que xa existía. Efectivamente. A problemática que nos encontrábamos nós é que non tiñamos uns orzamentos aprobados, polo tanto non tiñamos unha consignación real do que facía falta
para o servicio de axuda a domicilio, por lo tanto non podíamos facer unha licitación, non? Non tínhamos os presupostos, evidentemente, porque presentámolos por 2 veces en 2 anos consecutivos e non conseguimos o apoio das outras forzas políticas. Xa non só o apoio, sino que participaran, en certa maneira, nos orzamentos, non? Sin ter os orzamentos, pois non podes facer a licitación. Ahora mesmo este bipartido leva 8 meses, a día de hoxe siguen sen os orzamentos, eles sí que tiñan posibilidade de facelo durante xa o primeiro mes, sacar esa licitación, pero non hai interés, teñen outras preocupacións e as cousas siguen como estaban. Cales son esas preocupacións, segundo o Partido Socialista da Baña? Non sei, eso habrá que preguntarlle a eles. Eu creo que a licitación do servicio de axuda a domicilio é primordial. Estamos falando de un gasto no Concello de preto 800.000 euros anuais en servicio de axuda a domicilio, en servicios sociais. Eso é unha cuantía que está contratando unha empresa con ese montante de casi 1 millón de euros e sin unha licitación pública. Eu creo que é unha cousa complicada, grave, por decir de certa maneira, e que se ten que facer o antes posible. Sí, que se ten que, digamos, amoldar a legalidade, non? Digo, a prestación do servizo en sí, non? Sexa, por esa modalidade, non? De unha concesión, non? Que debería ser así. Digo, porque tamén moitas veces se dixo, non? Aquí en entrevistas por parte, por exemplo, de Compromiso, non? Da Baña, non me consta do Partido Popular, pero creo que tamén de que era necesario, non? Sacar, digamos, isto todo a licitación. Outros servizos tampouco están exentos de polémica. Por exemplo, o da Escola Municipal de Música, como está, porque fai pouco liamos críticas por aí de alguén tamén dicindo que parece que non están polo labor, non, desde o bipartito. Non sei, o certo é que cando entrou o bipartito fai 8 meses a Escola de Música contaba con un número aproximado de en torno a 30 alumnos, non? Estábase finalizando un proceso de licitación desta escola. O señor alcalde, cando se incorpora, mediante un decreto, anula o proceso de licitación. En ese decreto di que se vai a presentar o servicio, que se vai a prestar o servicio con medios propios dos que dispón o Concello, non? A nosa sorpresa é que, aos poucos días de firmar ese decreto, contratan un novo profesor para a Escola de Música, cando acaban de firmar un decreto en donde decían que suspendían o proceso de licitación e que iban facer con medios propios. Sorpréndenos que firme un decreto e o día seguinte faga o contrario, non? Nos acudimos ao secretario interventor e solicitamos o expediente de contratación deste novo profesor e o secretario afirmanos que non lle consta que exista ningún tipo de expediente, non? Nin memoria de necesidade, nin presupostos, nin licitación, nin nada. O grupo de goberno que contrata a un profesor. De feito, a hora de facerlle os pagos, o secretario presenta un reparo a esas facturas porque entende que non están dentro da regla, non? Reparo que levanta o alcalde fanse os pagos, non? Non sei, o que queda claro é que se contrata sin pudor, sin ningún tipo de principio de transparencia a un profesor. É curioso porque non é un profesor calquera, é un profesor que estuvo contratado xa no Concello da Baña con estas funcións, non? Un profesor que no ano 2014 é despedido polo Concello por ter malos entendementos ou, non quedou moi claro o porqué con un dos concejales que levaba daquel momento a Escola de Música. De feito, foi un despido improcedente en donde se hubo que, a través do SMAR, chegouse a un acordo e indemnizouse a este profesor. O que antes non valía, agora vale, non? Entramos no que eu digo sempre, este bipartito, o que antes non lle valía, agora parece que lle vale sempre. Entón, ao largo deste curso de non se de baixa, en torno a 14, 15 usuarios da Escola de Música. A Escola de Música agora está, un pouquiño, descabezada, por decirlo de alguma maneira, non? Estamos contando en que, a ver se se fai unha licitación desa Escola de Música antes de que empece en setembro, ou se se clarifica quen vai seguir aí, ou como van a facer. Sorpréndenos, non, porque, despois de tomar esta decisión dun proceso de licitación pública que tiñamos nos iniciado para facer de forma máis transparente e legal a contratación deste servicio,
encontrámonos eso, que nada máis chegar, pois paralizan esa licitación, e din que o van facer con medios propios, contratan un profesor que bueno, xa como comentei, sale profesor, non lles valiu no 2014, despedirono e volven a contratar ahora. Entón, a Escola de Música pois está un poquinho manga por hombro, esperemos que se poñan as pilas aí e que solucionen o problema, porque o Concello da Baña ten unha trayectoria en canto a músicos, pois moi importante, non? Grandes músicos saliron do Concello da Baña e queremos que siga nesa línea a nosa Escola de Música. Antes referíase ao presuposto, mañán hai pleno e se vai a abordar o proxecto de presupostos, case vamos a dicir aquelo de por fin, Pois sí. A verdad que sí. A ver, tendo en conta que un dos motivos que alegaron cando presentaron aquela moción de censura foi, pois que non se aprobaran os presupostos, non? Que, por certo, nese momento esqueceron dicir que gobernaban dende o 2017 ata o 2019 con maioría absoluta e que eran eses os orzamentos que tiñan, vamos, que para eles valieron durante 3 anos, pero para gobernar o PSOE pois parece ser que non valía, non? Algo que pois non acabamos de entender. A todo isto incorporanse eles e tardan 8 meses en traer ao pleno os orzamentos. Pois vese que ao final igual non eran tan importantes, e ao final traenos porque o secretario advertiunos nunha xunta de goberno da necesidade pois inmediata de ter os presupostos pola situación na que estaba o Concello traballando con os presupostos que non son irreales desde o 2017, non? Outra excusa, acórdome de outra excusa da moción foi un pouco de algo que tiñamos nós, e acórdome que cando intentamos facer os presupostos, nosa reunión que fixemos, unha reunión antes da Comisión de Contas, a que asistiron, pois, a parte da oposición, pois, a asistir a secretaria en funcións que estaba naquele momento, a tesorera, pois, co fin de explicar un pouquinho todas as partidas e os orzamentos. Despois, pois, convocamos 2 reunións máis antes da Comisión de Contas. Esas 2 reunións, pois, optaron por non vir nin Compromiso por Galicia nin o Partido Popular. Despois decían que nós non dialogábamos, eles non viñan as reunións. A nosa intención era, pois, intentar consensuar esos presupostos antes de levarlos á comisión correspondente e, consecuentemente, ao pleno, non? Ahora vemos que con nós, pois, non fixeron ninguna reunión. Convocaronnos para a Comisión de Contas e pois na Comisión de Contas preguntamos as dúbidas que tiñamos e démonos conta de que, pois os presupostos que presentan, curiosamente, son clavados os que levamos nós no 2021. Os mismos. O único que cambian é que adaptan os incrementos salariales do persoal, como é normal, polas melloras que hubo a día de hoxe, incorporan as posibles subvencións con novos ingresos e ao mesmo tempo con novos gastos, retiran unha partida que habíamos creado nós neses presupostos, que era para subvencionar por a crisis do COVID as pequenas e medianas empresas, unha partida con 20.000 euros, e eles esa partida, destinan a subvencionar asociacións, e todo máis idéntico aos orzamentos que presentamos no 2021. Isto que demostra que eles o único que querían durante o noso mandato era bloquear o que decía antes, o que antes non lles valía, agora pois valelles todo, non? Xa dicemos máis dunha vez, que parece que o fan a propósito. Pouco a pouco, pois todos estamos vendo que o que trataban de facer durante estes anos anteriores era un bloqueo sistemático. Un bloqueo, non? Referíanse hai uns meses tamén ao bonotaxi, non? Creo recordar que era unha proposta do Partido Socialista que non saiu adiante, finalmente aprobouse este ano. Aprobouse este ano, eles no bonotaxi alegaban que si as bases, que si eran complicadas, que si non se entendían, que si había que aclarar. Ao final presentan as mismas bases que nós, 7 follas que as bases, en donde en 7 follas cambian unha línea. Entón, isto é o que se ve, que, que o único que querían era un bloqueo constante, non? Recordome aquela frase que se lle colara a un compañero de partido do Partido Popular que decía canto peor, millor. Pois parece que é a súa filosofía, non? Canto peor nos fora nós, pois millor para eles. E non se daban conta que o mal yo estaban facendo os veciños da Baña, non a corporación municipal. E, pois levan os orzamentos, xa digo, non van sin tempo,
eso é algo positivo porque vai permitir, pois, sobre todo eso, que se podan licitar, pois, estes contratos que levaban tempo sin poder licitarse. Falamos de outro asunto, o tema eólico, ¿no? De esa invasión eólica, que lles parece a resposta que está dando tamén o actual goberno bipartito da Baña a esta situación? Bueno, eu creo que é unha... Só falamos varias veces, non? Fixemos varios plenos extraordinarios, estando eu como alcalde, incluso se firmaron varios manifestos conxuntos con outros concellos, como fora con Mazaricos, como fora con Outes, con Negreira, con Santa Comba, bueno, pues da forma que nos están impoñendo estes parques eólicos, non? Nós sempre dixemos que non estamos en contra de enerxías renovables nin da eólica, pero sí de como se nos están metendo no rural, e temos que cargar pois con toda esa carga sin respetar mínimos espacios de cada un, non? Eu creo que, bueno, sempre toda a corporación estuvo de acordo en intentar e conseguir que se pare este atropelo de instalacións eólicas no noso concello, bueno, pois a actual bipartito pois está continuando esa liña que xa tínhamos marcada desde fai un par de anos, en eso pois estamos todas as forzas políticas de acordo. Sí, pero vostede solicita máis feitos, non? Que eso, que medre un pouco, digamos, a actividade, non? Sí, home, eu creo que así o manifestamos, non? Por exemplo, fixos unha roda de prensa en donde non veu prensa. Quero dicir, o que non podemos querer facer ao mesmo tempo non facer. Hai que poñerse de frente, non de perfil, e organizar as cousas ben. Se se fai unha roda de prensa para poñer de manifiesto a postura do Concello, hai que asegurarse de que vai vir prensa a esa roda de prensa, senón non ten sentido, porque ao final queda todo nun acto municipal e o que interesa é que sea un acto supramunicipal, que teña repercusión nos medios, no entorno, e que se sepa a postura dos veciños da Baña. Dentro do Concello todos os veciños temos clara a nosa postura. O que hai que facer é que esta postura chegue máis alá. Entón, eso é o que pedimos, non? Que cando se fagan cousas, que se fagan de maneira tasante, de maneira contundente. Non andar, pois, poñendo parches pequenos. Temos que ser consecuentes. Ahora mismo o Partido Popular está gobernando o Concello da Baña e o Partido Popular ten a Xunta da súa man, por decir de alguma maneira. Son os seus compañeiros de partido. Se o Concello da Baña o alcalde non quere un parque eólico no Concello, así o ten que manifestar e así o ten que decir ao presidente da Xunta, compañeiro seu de partido. Se alguén pode parar esta falcatruada destes parques eólicos, está claro que é a Xunta de Galicia e o presidente da Xunta. Se o queren facer, van a facer. Se non o queren facer, darán excusas por todos os lados. En este caso, o alcalde da Baña, membro do Partido Popular, ten que poñer as cartas en riba da mesa e ten que exigirlle ao seu presidente de partido, ao noso presidente da Xunta de Galicia, que non se instalen estes parques eólicos no noso concello. Eso é o que nos referimos. Moi ben, alguna cousa máis que quera apuntar, José Antonio Pereira Gil, antes de rematar tamén esta entrevista de hoxe? Bueno, non, comentar así un pouquiño que se están abrindo esas obras que habíamos deixado aprobadas. Cales son? Se rematou a do barro de Marcelle, a Marcelle. Estáse ahora que a pavimentación da Terroeira aí ao límite de Negreira. Entendo que pronto se vai empezar tamén con esa millora en Cores e Lameiro que deixáramos aprobada. Polo que me comenta a empresa que vai facer o abastecemento da auga Arzón, pois tamén de carácter inmediato vai empezar con esas obras de mellora do abastecemento de auga. E bueno, pois pouco máis, desearlle aos veciños un bo verano, que teñan cuidado con este calor. O da auga é importante, coa seca que temos e que isto parece que vai a máis. Xa hai que empezar a tomarse, digamos, moi en serio o tema de seguramente, non? Recortes ou incluso de mellorar, non? Un pouco as instalacións, as canalizacións para que cheguen O Concello de Baña necesita que se distribuya máis financiación para mellorar estes servicios, tanto de saneamento como de abastecemento de agua, non? Nos noso mandato xa fixemos unha primeira intervención pois aumentando os lugares a onde chegaba agua, pois dende o lugar do Castro hasta Emes,
e agora tiñamos aprobado esta segunda fase de Mesas Tarzón. Eu penso que é moi necesario, como ben ti dis, cada vez a agua é un problema maior, garantizar aos veciños que tanto en inverno como en verán teñan agua para poder facer uso dela, creo que é unha das cousas fundamentales, así como o saneamento. Pois agardemos, que porque sempre se di, pero despois ao final acabase como que metendo a maioría de fondos en asfalto, hai que decirlo así, non? A pura realidade, temos que decir, E en eso eu creo que todos os políticos sempre caen no mesmo, o sea que moitas veces tamén hai unha cuestión, non? De que a veces hai que establecer prioridades, ou polo menos vendo todo isto. Está claro, non estamos vendo que na política destos 24 anos do Partido Popular pois apenas se invertiu en isto, nos escasos 2 anos que estivemos aí pois melloramos o saneamento 2 puntos das parroquias e o abastecemento de agua. Bueno, pois nós sempre dixemos que había que apostar por eso porque hoxe en día é unha das cousas prioritarias. Si é certo que o que máis se vende, como ti dis, pois son asfaltados, son cousas que se ven, porque o abastecemento de agua tamén son necesarios, non vou decir eu que non se sen necesarios, pero a veces hai que establecer a mellor quizáis uns estudos a fondo e decir, mira, que temos que facer isto porque a xente non pode quedar sin auga, non? Ou non podemos enfrontarnos pois alguén que ten unha empresa que non teña auga ou para beber, non? Unha explotación os seus animais. En fin, é complicado, pero bueno, débense de establecer prioridades e eu creo que vamos nese camiño e que cada vez se vaya a priorizar máis eso. José Antonio Pereira Gil, como sempre, moitísimas gracias por atender a nosa chamada e ata unha vindeira ocasión.